Desde o Bloque Nacionalista Galego temos que lamentar que o Goberno Municipal de Abel Caballero continúe a desprezar a nosa lingua, como demostra que o Concello de Vigo teña como programación de actividades arredor da celebración do Día das Letras Galegas unha programación minúscula con apenas cinco actividades. É indefendíbel que a programación municipal sexa infinitamente máis escasa que as actividades que xa están a desenvolver dende o tecido asociativo da cidade nos diferentes bairros e parroquias. Por comparar, a programación do Maio das Letras do Concello de Pontevedra inclúe 25 actividades, cinco veces máis do que Vigo, ou mesmo a Festa das Letras promovida polo Concello da Coruña supera de largo, moi de largo, a programación municipal de Vigo. É especialmente grave este desleixo en favor de visibilizar e promover o galego por parte do goberno de Abel Caballero, tendo en conta que é na cidade de Vigo onde se fai notar con máis forza a situación de emerxencia lingüística que provocaron as políticas galegófobas da Xunta do Partido Popular. Os últimos datos oficiais ofrecen unha radiografía moi preocupante, onde en Vigo apenas o 13,5% da poboación utilizamos o galego sempre ou en maior medida que o castelán. A cifra máis baixa de todas as cidades galegas e máis de 30 puntos por debaixo da media do conxunto de Galiza, do 45,5%, cun retroceso acusado do uso do galego por volta do 21% en apenas os últimos 5 anos. Especialmente grave é a situación do galego nas crianzas da nosa cidade. Só 3 de cada 100 menores de 14 anos emprega a nosa lingua a diario en Vigo. Unha realidade que non responde á liberdade nin á vontade social, como demostra que preto da metade das viguesas e dos vigueses exprese que desexa que haxa máis actividades e máis contidos en galego. Por iso, dende o BNG temos que reclamarlle ao Goberno municipal un maior compromiso en favor da plena normalización da nosa lingua propia, tal e como mandata o acordo do Pleno do pasado mes de decembro, cando se aprobaba unha moción do BNG para garantirmos precisamente o dereito inalienável a que a lingua galega sexa coñecida e usada pola poboación en calquera circunstancia e lugar, sen discriminación de ningún tipo. Temos que galeguizar Vigo como a maior cidade de Galiza para que a nosa lingua deixe de ser unha anécdota ou un elemento ritual, xa que, como deixou dito Castelao, se aínda somos galegos e galegas é por obra e graza do idioma. Nese sentido, é ridículo e un claro síntoma de autoodio que o Concello de Vigo destine cinco veces máis recursos nas becas de inglés que a promover o uso do galego na nosa cidade, ou que o propio goberno local, co seu alcalde á cabeza, deixe en papel mollado a Ordenanza Municipal de Normalización Lingüística que foi aprobada por unanimidade e que fixa o galego como lingua oficial do noso Concello. E por iso o BNG demandamos unha rectificación para que o Concello de Vigo se converta dunha vez por todas nun axente activo en prol do galego, exixindo como primeiro paso que se convoque antes de que finalice este mes de maio o Consello Social da Lingua do Concello de Vigo, que leva sen se reunir dende o ano 2019, co obxectivo de deseñar dende este órgano de participación, coa máxima participación do conxunto do tecido asociativo, unha grande estratexia local para a normalización da lingua galega na nosa cidade, con medidas concretas e mobilizando os recursos necesarios para promover o uso do galego na nosa cidade.